A última hora do xoves producíase un accidente mortal en Rianxo. Pouco antes das 10 da noite, un home foi atropelado por un turismo que circulaba pola zona portuaria. Os equipos sanitarios desplazados ata a zona tentaron reanimar a vítima durante máis de media hora sen éxito. O falecido é un veciño da localidade de 60 anos. Tamén precisou asistencia médica ao condutor do vehículo implicado, un rianxeiro de 24 anos que sufriu unha crise nerviosa. A todo lugar desplazáronse tamén dotacións da Policía Local e da Garda Civil de Rianxo, así como un equipo de bombeiros de Boiro. Abriuse unha investigación para determinar as causas do sinistro, aínda que todo apunta a falla de visibilidade, posto que se trata dunha zona sen apenas iluminación.